Cambados e a Asociación de Hoteleiros Praia de Palma celebran cada ano as Xornadas do Viño Albariño en Palma de Mallorca. Un certame para poñer en valor os viños da denominación de orixe Rías Baixas nas Illas Baleares. No 2022 tivo lugar a 25ª edición que levou como gañador a Rectoral Doumia. Pois, moi ilusionados e unha honra, como dixen, porque, saberse recoñecido fora da casa é moi bonito e moi importante. A segunda posición foi para Quintela da Barca. Bo porque reconocenche un traballo que faz todo o ano, que inténtalo facer o mellor posible dentro das túas posibilidades e que sinceramente o facemos con moita pasión e con moito cariño porque o sentimos. E pechou os postos de honra a adega Santiago Roma. Pois moi agradecidos que en Palma sigan facendo este tipo de eventos, é unha imaxe para toda a ADO e para todos os viticultores da denominación de orixe en Rías Baixas. Para as adegas estes premios supoñen un recoñecemento ao seu traballo e unha promoción dos seus viños no arquipélago balear. Todo axuda a chegar máis lonxe. O albariño, sabemos que xa hai albariño por todas partes do mundo e somos capaces de chegar a moitísimos países e, é unha banderiña máis a poñer, axuda tanto a promoción como as ventas, por suposto. Hombre, somos unha pequeniña bodega familiar, entonces nos supón que te conozcan máis e o mellor é os medios que non temos, digamos, propios de marketing, pois axúdenche a que te den a conocer a marca. Pois a nivel marketing é un apoio para o distribuidor e para a restauración que nos conozcan cada vez máis na zona de Palma de Mallorca. O certame é moi seguido nas Illas Baleares. Nas xornadas participan expertos do viño de diferentes países co que a promoción dos viños vai máis alá das propias illas. Distingue os mellores albariños, Rías Baixas, que se presentan a través de unha cata formada por un panel de catadores da Escola de Hostelería. Es una promoción directa con la gente que vive allí y no solamente hay nativos, hay el turismo y hay los residentes. A vindeira edición das Xornadas do Albariño en Palma de Mallorca terá lugar o 20 de abril. O Concello e os hoteleiros de Mallorca invitan a todos os albariños da denominación de orixe Rías Baixas a participar no evento.